A pesar das reiteradas denuncias e protestas, a xerencia da área sanitaria de Santiago Barbanza non fixo nada para solucionar o déficit de profesionais de medicina interna no Hospital do Barbanza. Dende a Xunta de Persoal atribúen a mala planificación o feito de que o centro conte tan só con 5 internistas, dunha plantilla que debería estar conformada por 10. Unha precariedade moi importante, porque dunha plantilla que debería ser de 10, estamos na mitade, con 5 ahora mesmo, non? Con unha sobrecarga moi brutal, porque a asistencia hai que sacala igualmente adiante. Entonces, a falta de contratos atractivos, non? Que os contratos non son nada atractivos, porque son contratos os que se están ofrecendo, os últimos quizáis algo máis, pero con esta carga de traballo, con esta demanda de traballo mellor noutros centros ou incluso outras ofertas da privada, a xente vaise, non, a outro sitio. A falla de facultativos provoca cambios substanciais nas condicións de traballo de varios profesionais de Santiago, obrigados a desenvolver quendas ou gardas no Barbanza. Dende a Xunta de Persoal demandan a realización dun informe detallado sobre a situación do Servizo de Medicina Interna que permita unha planificación a curto e a longo prazo. Coa déficit que hai, os propios profesionais de medicina interna non poden cubrir incluso cando se abre, neste caso está aberto, o Gil Casares, porque realmente non teñen profesionais. É un problema que se agudiza aquí tamén no Hospital do Barbanza, co déficit, neste caso, que teñen a plantilla reducida ao 50%, o que obliga aos médicos, tanto de oncoloxía como de neumoloxía, e outros especialistas a ter que desplazarse aquí a facer as gardas. Cando fixeron a planificación de gardas e reforzos de tarde hasta o 30 de abril, todos sabíamos que era unha estupidez, porque os residentes, falando que iban a contratar máis xente, os residentes acaban o 27 de maio. Era evidente, cando fixeron o problema ia estar igual no mes de maio. Non entendemos, por exemplo, que sea que planifican a tan corto plazo, cando todos sabíamos que como mínimo hasta o 27 de maio a situación iba a ser igual, e estamos hoxe a 19 de abril e non sabemos que vai pasar no mes de maio cos reforzos de tarde e coas gardas. Eso xa indica a súa falta de planificación.